Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. O superintendente. Debe ser alguén da Axencia de Emprego. Seguro que me contrataron como subdirector sustituto interino para asuntos de pouca importancia na fábrica de perrucas. Oh! Non, será o mensaxeiro da pizzería Fermento. Estou seguro de que ganei un suministro vitalicio de pizzas pola miña cara bonita. Multa da comunidade. Osmar, é para ti. Que fixen desta volta, señor Max? Non me poñas cara de alugueiro inocente outra vez, oblea. Son Osmar. Como sexa, infrinxiche a norma número 3720 dos estatutos. Prohibido boquexar os domingos ao lado dunha fiestra aberta. Que teñas un bo día. Non aguanto máis esta situación. Max non é o encargado da comunidade. É un auténtico... un ditador. Mira, cuadriculado compañeiro, no mundo hai dúas clases de pans, os que naceron para dar ordes e os que fan patinaxe artística e malabarismo. Tes toda a razón, Stevie. Iso é o que teño que facer. Non me refiro á patinaxe. Digo que teño que botar a Max do posto de intendente. Imagina esa sensación de liberdade. Poder boquexar sen taxa, abrir a porta sen que che poñan unha multa. Sí, pero que nos sustituiría? Non che sei, podería ser eu, por exemplo. Ai, Osmar, non debes contar chistes mentres fago unha pirueta cara atrás. Que autoridade tes para ser unha autoridade? Calcara pode ser o intendente do edificio. É posible que este posto me permita finalmente demostrarlles a todos que son un adulto maduro, responsable e cumpridor. Se cadra non é mala idea. Teríamos o aire acondicionado ao máximo, saltaríamos desde a terraza en calzón. Esperta, Stevie. Compre demostrarlles aos nosos veciños que chegou á súa fin o período de opresión de Max. Temos que deter en seco estes abusos constantes. Somos inquilinos e como tales temos dereitos. ¡Viva a revolución! Vota a Osmar por un edificio xusto para todos. Non pode ser certo, isto é inaudito. Que pretende este babeco? Quen é Osmar? Non é obrigatorio vivir no edificio para ser o novo intendente? Eu votaría por el. Non é nada persoal, señor Max. Esa estúpida morea de fariña ten máis codia ca gran. Por favor, en serio, que saberá ese petapouco de como se goberna un edificio? Non ten ningunha posibilidade. Non vou perder ningún segundo de tempo con estas parvadas. Teño moitas multas que poñer. Multa por colocar cartéis sen permiso. Segundo os estatutos da comunidade, está prohibido realizar campañas agresivas no edificio. Están prohibidas esas campañas e logo a que fixo o ano pasado. Grazas por votar polo meu amigo Max, pero se non o votaches está aquí o meu irmán para retirar as grazas que che dei. Ti elixes. Non entendes nada de política, condenada masa fermentada. Por iso vas perder estas chamadas eleccións e vas pagar a multa máis alta da historia desta comunidade. Que teñas un bo día, señor Ocarina. A quen quero enganar? Vai ser mellor pedir papas, Stevie. Diso nada, moldiño. Se te nomean intendente decidirás quen paga as multas. Entón, non serás ti. Stevie, vístete e prepárate. Temos que ganar as eleccións. Se me vota, amañareille ese burato na parede. Seguro, ten a palabra do Osmar. Haberá un robot mordomo en cada apartamento. Na administración Osmar, os nenos son o primeiro. Comprométome a eliminar as serpes do areeiro do edificio. E a cousa non queda aí. Baixarei a renda ao 3,5%. E tamén instalará unha piscina con golfiños propulsados por enerxía solar. Atención, residentes. É hora de emitir o voto. Xusto cando remate a votación, a actual administración ofreceralles un buffet amenizado por música en directo. Gastos que incluirei na túa renda mensual. A min ese Max non me chista moito, pero nin sequera sei quen é o outro candidato. Veña, Xosi, se non estás contenta con como están as cousas, tes o deber cívico de votar polo cambio. Certo, estou moi amolada polo regreso dos pantalóns de talle alto.
Vou interpretar o papel de gran dirixente. Eu, o xeneroso Max, vou votar polo meu querido rival, porque votar por un mesmo é algo moi infantil. O meu amigo ou o meu irmán? O meu amigo ou o meu irmán? O meu amigo? Ai, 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 que vou facer? En fin, chegou o momento de contabilizar os votos e de felicitar o ganador, que virei sendo eu. E o ganador é... Pero como? Non pode ser certo. No edificio hai 42 residentes. Ningún voto teño. Esqueceu contalo, señor Chispas. Mais empregos pros robots? Por que creerá un robot que podo conseguir empregos? Que dis? Xa poden gozar do buffet, cortesía da nova dirección. Primeiros directores de campaña, poñanse a cola, por favor. Ai, paréceme que estou soñando. Podo pasear polo edificio sen medo a que ninguén me poña multas absurdas. Isto hai que celebralo. Unha volta de xeados para todo o mundo. Unha idea estupenda, pero o novo intendente ten unha reunión prevista coa empresa de mantemento do ascensor. Últimamente temos algúns problemas coas portas. Tes que escoller unhas portas novas pro ascensor. Toma o catálogo. Se queres que te axude a escollelas. Non é preciso, señor Max. Xa me encargo eu de todo. Max, meu rei, moi murcho te vexo hoxe. Síntome tan inútil agora que non traballo. Goza da vida agora que tes máis tempo de lecer. Fai o que sempre desexaches facer. Por certo, vou ir a unha clase de gancho aerobio. Queres acompañarme para aprender? Non, eu... Por fin, non eras en tempo. Xa tiña medo de que non chegases pra cear. Perdoa, estou moi atarefado. O primeiro día de choio sempre é o máis complicado, ou iso din. Diga. Sí, a primeira queixa por causa do ruído dun veciño. Estamos, chevos? É o apartamento de Yoshi. Sí, ese mesmo. Dille que pare, que me está toleando. Equivocouse de apartamento, señor. Non encarguei ningunha pizza. Pois esta música tampouco está tan mal. Ten un ritmo pegadizo. Parécecho. Vas permitir que esta inquilina infrinxa a norma do silencio despois das 10 só porque estás toliño por ela. Cando estaba Max non ocorrían estas cousas. Sí, mellor non, é dicir... Unha noite maravillosa, non, orificio? Será, pero teño un problema. Como sexa, marcho, que non quero chegar tarde ao baile semestral dos intendentes de edificios xubilados. Vanme nomear xubilado máis despreocupado. Que pases unha boa noite. Onde está o encargado cando o necesitas de verdade? Hola, señor Max, señoritas. Miss Outubro e Miss Decembro. Miss Novembro espéranos na feira semestral de catadores de xeados. Adeus, o sole mío. Osmar. Come piace a te, que significa como sexa. Tamén estou estudando italiano. Ciao, bambino. Señor Osmar, entrou un oso no edificio e baleirou o lixo todo polas escaleiras. Non se preocupe, xa me encargo de recollelo todo. Espere, dixo un oso. Menos mal que non és un oso. Como? É igual, tiven un día malo. Vesme buscar para ir tomar un xeado. Non conta comigo, vamos. Vale, pero tes que falar cos da compañía eléctrica. Están aí fora. Queren subir o prezo do kilovatio para aumentar os beneficios. Osmar, dimisión! Osmar, dimisión! O que? Xa nos custa pagar o que cobran. Estamos che ben. Que máis cousas malas me poden pasar neste día miserento. Non quero xogar máis. Quero ir con mamá. Mamá. Que é o que che pasa, Osmón? Non aguanto máis, señor Max. Ten que volver ao seu posto. Boto de menos a vida de antes. Perseguen os osos polas escaleiras. Sí? Dirixir unha comunidade non che é doado.
Por iso tomei unha decisión magnífica, mudarme a un barco e percorrer o mundo. Pero que faz? Sufrir moito. Non podes facer iso na alfombra do vestíbulo do edificio. É unha alfombra de lavga. A vostede que máis lle ten? Esa alfombra pertenceu a Maximiliano Augusto, o meu tataravó, o primeiro intendente deste sobranceiro edificio que habitamos. Non te atrevas a facer o que vas facer. Non! Multa por infringir o artigo 228. Rompiche o vaso da entrada. Artigo 312. ¡Que vivan as multas! ¡Que vivan! Por abrazar o intendente, outra multa. Oíu o que dixo? Dixo que era o intendente. Benvido outra vez, señor Max. Debe ser da Axencia de Emprego. Seguro que me contrataron como subdirector sustituto interino para asuntos de pouca importancia na fábrica de perrucas. Non, seguro que é para min. Oh, non é para ti. Ai, sempre souben que remataría así. Vaya, moi mal ten que estar o mercado laboral cando os osos fan de carteiros. Xa é teu, neno. De quen é a culpa? Osmar, dimisión.